Consello da Cultura Galega, el organismo que promociona y defiende nuestros valores culturales, custodia el archivo sonoro. Más de 12.000 documentos y más de 6.000 voces. La hemeroteca esconde valiosos audios que nos definen como pueblo. ¿Qué habría sido de los derechos civiles si no hubiese llegado a nosotros el discurso de Martin Luther King? La historia es papel, es piedra, es tinta, es material fotosensible, restos que vemos y tocamos, pero también es sonido. Somos lo que hemos dicho y lo que hemos escuchado. Estamos en el Monte Gaiás, en a Cidade da Cultura. El edificio de Peter Eisman acoge en su seno, además de otros organismos, el Archivo Sonoro de Galicia, el depósito del patrimonio acústico de nuestro país. Recuperar e preservar a memoria sonora de Galicia, neste caso, é fundamental. O material que se conserva no arquivo sonoro ten uns matices que nin moito menos os pode dar os documentos escritos, nin nos escritos nin nos que están en pedra. A emoción que transmiten moitas das voces que se conservan aquí son dun valor magnífico. A sus manos llegan cientos de documentos sonoros, cedidos principalmente por particulares e instituciones. Cada uno de ellos es escuchado, catalogado y restaurado si es necesario. Ah, 2011, 2012. Sí, esta é a data de entrada, eh? A data de entrada e o número de rexistro. Todo o material. Guardan, siguiendo un estricto protocolo de conservación, 12.500 archivos inéditos y casi 10.000 editados. Sempre relacionado con Galicia. Entendemos por isto calquera material sonoro, calquera, o que nós chamamos patrimonio sonoro, porque creemos que hai que falar de patrimonio, non só que estea feito, recollido ou editado aquí en Galicia, senón que teña que ver coa nosa terra, no? En ese sentido, por exemplo, para nós é moi importante o material que vén da emigración. Temos unha parte, un 30% máis ou menos dos fondos do Arquivo da Palabra que proveñen da emigración, sobre todo da emigración argentina, pero tamén de Uruguai e de Venezuela. De entre el material editado, destacan estos discos de pizarra, duros en apariencia, pero frágiles en cuanto a su preservación y de complicadísima catalogación. Hai que pensar que o primeiro disco galego gravouse en Pontevedra en 1904, é o primeiro disco galego. Nós, nese sentido, non temos o primeiro disco galego, pero temos catro discos de 1904 de Coro de Aires da Terra. Os discos de pizarra deixáronse de gravar aproximadamente en 1956-57. Temos un disco datado en 1956 da Masa Coral Estradense, dirixida por Roxelio Groba. É un disco que ten a particularidade, independentemente do propio contido da música, que ten unha foto de Roxelio Groba. E ademais tamén hai que subliñar que no disco, como pasaba moitas veces nos discos de pizarra, hai unha equivocación e non pon Rogelio Groba, sino Rogelio Grava. Las palabras de Rafael Dieste, Otero Pedrayo o Álvaro Cunqueiro también descansan en estas estanterías. Junto a ellas, más de 6.000 voces. Así vemos que un descendiente espiritual en raza, en espíritu y en lengua de nuestra noble tierra de Galicia, Camões, cuando se encuentra por primera vez con la más escuchada, la que brota de este documento sonoro. Se trata de una fonopostal, una rareza acústica que se usaba principalmente en la diáspora para enviar mensajes a Galicia. Esta reproduce un discurso de Castelao, dedicado en 1941 desde Buenos Aires a los actores que en Uruguay iban a interpretar Os vellos non deben de namorarse. Ya sé que las creaciones del espíritu no se adaptan a las fronteras de la nación y que las obras de arte vuelan como los pájaros por encima de las fronteras. El arte no cabe dentro de los linderos políticos y, por lo tanto, mi obra pudiera ser universal. Pero a condición de que sea una verdadera obra de arte, que eso no lo podemos decir nosotros, sino los que vengan después y acaten nuestro veredicto. El debate sobre el Estatuto de Autonomía, cedido por el Parlamento del Estado, es otro de los documentos que destacan en estas estanterías. Pero sin duda, el material sonoro más emotivo y rico en cuanto a lingüística y sociología es el que procede de la emigración. Sen dúbida o discurso que lle brindou Ramón Suárez Picayo a Otero Pedrayo o 15 de agosto de 1959 nunha comida, nun xantar en Bos Aires cando se despedía das Xornadas Patrióticas Galegas. O Instituto Argentino de Cultura Galega do Centro Galego de Bos Aires organizaba cada ano unhas xornadas ao redor do 25 de xullo que se chamaban Xornadas Patrióticas Galegas e convidaban a alguén da Galicia interior a que fose a Bos Aires bueno, pois para falar non só de Galicia, sino propiamente tamén da materia que eles eran especialistas. Neste caso, no ano 1959, foi a terceira viaxe a América de Otero Pedrayo, foi a derradeira, bueno, e a despedida que lle brindou Ramón Suárez Picayo a Ramón Otero Pedrayo, escoiteina moitas veces, aínda escoitei hai 3 días, e pódovos asegurar que é a despedida máis bonita, máis sentida, con máis nostalxia, con máis saudade que nunca escoitei. Cando chegues á patria e molles as mans nas ondas do mar de Vigo que cantou Martín Códax, acórdate dos que estamos nesta outra beira do mar Atlántico. Cando chegues aos piñeirales, fálalles de nós. Fálalles de nós aos ríos, fálales de nós aos álvares, fálales de nós aos trigales e aos milleirales e aos centeales. Fálales de nós a todo, porque todo vive en nós e está en nós porque todo é Galicia. E cando te acerques a algunha tomba, a algún camposanto donde estean enterrados os nosos mártires ou algún deles, fálalles da nosa devoción cordial, da nosa admiración e do noso fervor, e do noso deseo que se cumpla a profecía do dibuxo de Castelao de cando se estaban enterrando. Non enterran cadáveres, enterran sementes. Todo el material está a la disposición de estudiosos y curiosos, conservado como lo que debe ser, un patrimonio. Aquí non hai cobertura, tes cobertura? No, Temos wifi.